O gran meandro que forma o río Sil na Covela é unha das impresionantes paraxes que podemos contemplar na Ribeira Sacra, no concello de Ribas de Sil. Unha ruta circular duns 15 kilómetros achéganos ao lugar gozando das diferentes paisaxes do Canón do Sil. O sendeiro parte de Castro da Baixo, na parroquia de Torbeo, polo camiño sur de Santiago, ou camiño de inverno. Na zona máis elevada, case a metade do itinerario, andamos entre vexetación e bosques autóctonos. A outra metade do traxecto discorre preto das beiras do río. Baixando por Penatallada, sen perder de vista o cauce do Sil, chegamos á aldea da Cubela, situada en riba do meandro, de case 180 grados que o río forma neste enclave. Asentada sobre unha explotación aurífera romana, a aldea conserva a construción tradicional das súas vivendas. A ruta continúa pegada ao río, con fermosas vistas ata regresar ao punto de partida.